Onte, Espazo Común criticaba que o Concello do Carballiño non dese información sobre os brotes e os casos positivos de coronavirus que afectaban, ademais, a traballadores do Concello. Hoxe, o alcalde Francisco Fumega explicou a situación sanitaria do noso municipio e dixo que seguen as recomendacións sanitarias do Sergas en todo momento. Espazo Común asegura que nuns momentos extremadamente complexos as administracións máis próximas ao cidadán teñen a obriga de controlar o cumprimento das medidas de protección e poñer todos os seus recursos ao dispor desta tarefa para garantir a saúde pública. Din que ao longo da semana pasada houve un constante debir de novas sobre un brote de COVID-19 no Carballiño que acadou un número importante de casos. Aseguran que incluso na plantilla de traballadores do Concello. Que ao contrario do que fixeron en lugares tamén gobernados polo Partido Socialista, como Barbadas ou Monforte, onde inmediatamente se fixeron públicos os contaxios, o goberno carballiñés tentou facer ver que non acontecía nada. Chegouse ao punto de pechar, din, as instalacións de servizos sociais o pasado luns para unha desinfección despois de coñecer que un dos positivos estivo ali en días anteriores, iso sí, sen avisar os usuarios que tiñan cita previa nin poñer un cartel informativo. Exixen a Fumega que informe sexa transparente e cumpra coas normas. E nós, hoxe, falamos co alcalde que explicou a situación falando de colaboración estreita cos Sergas, que lles comunica cando se produce un brote e que no caso do traballador municipal afirmou Francisco Fumega que seguiron as recomendacións e o protocolo sanitario dos Sergas en todo momento. En colaboración estreita cos Sergas, os Sergas comunícanos o que les chaman brote a partir de 3-4 casos. No caso do Carballiño comunicaron os 2 brotes, e o Sergas é o que se encarga de facer o seguimento. No caso do traballador do Concello, pois seguironse os protocolos que establece tanto as autoridades sanitarias como o ámbito laboral. Comunicouse o afectado, comunicou o Concello, apartouse, seguiuse, rastrexouse a xente que estivera. O que máis estaba en contacto, pois fíxoselle unha proba, despois a partir de 2-3 días, non sei exactamente, fixaronlle outra proba, nas cuales dio negativo, e, bueno, pois o protocolo tamén se limpou e desinfectou o que é servizos sociais, fundamentalmente porque un dos infectados dun dos brotes que, pois, estivera ali nas dependencias municipais e o protocolo, pois, é o que manda. Desinfectar, aillar as persoas que estuveran en contacto con el, como se fixo, e xa digo, bueno, fundamentalmente seguir o protocolo.